fin está aquí, chegou o día. É unha persoa que eu admiro moitísimo, porque ademais de ser un poeta excepcional, foi docente, traballou como mestre de primaria e tamén no primeiro ciclo da ESO, transmitindo sempre a súa vocación pola poesía, recibiu numerosos galardóns. Hola. O da poesía, sí, Lucía, senta onde queiras. Recibiu moitísimos galardóns por toda a súa obra, os máis quizáis salientables son o Premio Merlín por Na fogueira dos versos en 1996 e recentemente no 2017 recibiu o Premio Nacional de Literatura Juvenil. Ou seja que temos aquí a todo un referente en poesía. Ademais disto, agora está xubilado, pero segue facéndonos partícipes do que el ama a poesía, indo polos centros, facendo obradoiros de poesía, de animación a lectura, está hoxe aquí con nós, vai ir este mes á Feira do Libro en Bogotá, ou seja que é un divulgador poético de moita altura, vale? E ademais eu quero dicir que para min sempre foi moi importante, como poeta foi sempre o admirei moitísimo, pero houve un momento na miña vida no que foi clave, que foi un momento no que descubrín este libro que se chama Poesía Necesaria. Eu estaba facendo o meu traballo de fin de máster e quería facelo sobre como achegar a poesía ao alumnado e como facer que un alumno de 16 anos poida chegar a sentir a poesía de Quevedo. Como facemos iso? Como podemos lela? Como podemos escribila? E atopei este libro na Biblioteca de Filoloxía de Santiago e... Hola, Brais. Digamos que este libro me abriu os ollos, vale? E para min é como unha biblia, vale? A hora de transmitir a poesía ao alumnado. Porque creo que aquí hai un amor pola palabra poética, por vos, polos alumnos. É unha persoa humana que sempre intenta animar a escribir, sexas quen sexas, como di el, todos somos poetas. E todos temos ese lado, mestres, profesores, alumnos, todos podemos sacalo. Entón, hai que ter presente que a poesía non é esa linguaxe afastada que ás veces nos venden. Está moi preto de todos nós. Entón temos que querela, disfrutala, amala e vivir con ela sempre, non esquecela nunca, vale? Disfrutade das palabras de Antonio, que seguro que vos van a encantar. Muchísimas grazas, Noa. Ai, que perdoa, queda un inciso, verdade? Sí. Fixemosche un vídeo os que... Hola, perdón. Fixemosche un vídeo os rapaces que estamos habitualmente nos encontros poéticos dos venres, a ver se che gusta. Ten unha banda sonora moi especial. Listo. Vale. Este é o vídeo que gravamos todos, vale? Primicia. Amosa o camiño que xa non teño tempo. Agocha os alafaces e de paso teño invernos. Amosa o camiño que quero chegar cubo. Arrochas o teu corpo que sina de defendo. Camiño dos teus ollos, camiño do teu peito. Camiño ao teu ventre, perdime no misterio. Amosa o camiño que está collendo a neve. Vai frío nas congostras, vai frío no carreiro. Amosa o camiño que leva para tu espelho. Non quero ficar só no medio deste inferno. Pois nada, é un dos últimos poemas de García Teijeiro, que está no libro Se falases de min, interpretado polas persoas que van habitualmente a estes encontros. Pois moitas grazas, Noa, de verdade. Bueno, para mí é unha satisfacción estar aquí por moitísimas razóns. Unha delas é que eu tive a sorte de convivir con Carlos Casares durante bastante tempo, porque creamos a colección Árbore de Editorial Galaxia, e foron uns anos moi ricos para min. Eu collínlle un enorme cariño a Carlos, e vir ao IES Carlos Casares para min é moi bonito. Pero non é o máis importante, a verdade é que o máis importante é saber que hai un grupo de persoas, de xente nova, mozos e mozas, que están traballando, respectando, sufrindo, vivindo e gozando coa poesía. Claro, cando isto me contou Noa, era imposible negarse a vir aquí. Así que, primeiro, tedes moita sorte, tendo unha docente así, que sacrifica incluso
certos recreos, ¿no? E por outra banda, pois que vos transmita ese amor pola palabra, por esa palabra que nunca nos poden roubar. O poeta Bernardino Graña escribiu moitos poemas, a un deles roubeille eu 2 versos que dicían: o vento levou follas e palabras, levou rumor e ruído. A partir de aí dixen, como nos poden roubar as palabras? E poden roubarnos as palabras. Ao longo da historia, moita xente sufriu precisamente roubándolle as palabras por cuestións políticas, sociais e demais. Entón eu escribín este poema a partir destes versos de Bernardino Graña, que é unha fonda reivindicación das palabras. E sabendo que o vento nos levou as palabras, o vento como metáfora, escribín este poema que está na fogueira dos versos e que é un poema que eu sempre levo comigo porque di moito do que para mí significa a palabra. Que astralla de novo que quero berralas, que quero dicilas ben forte as palabras, levounas o vento a cambio de nada, deixoume unhas follas, rumores, borralla, palabras fermosas, palabras gastadas, palabras no vento zoaban. Os versos son camiños polos que eu transito, os poemas son estradas que me levan ao país de min mesmo, camiños con sombra. As sombras, ás veces, son un fenómeno positivo, resgardan, permiten recuperar forzas, pois, por exemplo, perante un día de calor abafante polo sol do verán. Dan folgos necesarios para continuar pola senda da vida. Outras veces son puntos negros que impiden ver con claridade o final desa verea que estamos a percorrer. Eu son un viaxeiro, un camiñante que viaxa dende fora, dende o cotián ata dentro de min mesmo. Fascíname a actitude de quen emprende unha viaxe incerta a calquera lugar na procura de algo. Unha viaxe chea de palabras que acaba remansando en si mesma. A min pásame iso. Sempre parto de min para chegar a min, nunha andaina intensa e tola. Grazas á poesía, conseguín coñecerme mellor, saber o que amaba, saber o que odiaba, descubrir certas virtudes e demasiadas limitacións. A poesía permitiume ser un pouco máis dono de min mesmo e comprender o que quería ser, cal era a miña posición na vida e perfilar a miña relación cos demais. Sempre dixen que a min a poesía transformoume e salvoume a vida. Eu era unha persoa antes de ler poesía e fun outra persoa despois de ter lido esa poesía. E non é unha cuestión literaria que faga moi bonito, non. Había que resolver moitos problemas, había que solventar moitos atrancos e ante iso a poesía para min foi vital. Por iso camiñei e sigo a camiñar polos versos. Sempre con libros de poemas abertos, sempre con poemas de libros abertos nas mans, sempre con pequenos cadernos onde anotar aquilo que me sacode ou conmove. Leo todo tipo de poesía e sinto o espírito do que leo filtrándose a través da pel para pousar no corazón. Escribes poesía de moitas clases, poesía narrativa, poemas con versos curtos, poemas espidos, case conceptuais, case aforísticos, e logo volta á complexidade formal. Vas buscando esas formas diversas nun espazo creativo que necesita da pluralidade para ser real. Expresas os sentimentos, manifestas o teu compromiso co ser humano e contigo mesmo a través da emoción e a forza da palabra. Nunca esquezades iso, emoción e forza na palabra. E se escribides,
tede en conta sempre esa emoción, esa forza que a palabra ten, esa capacidade ten para transformar moitísimas cousas. Esa palabra flota e berra ou alumiña en voz baixa, en función dos obxectivos vitais que nos marquemos. Ler e escribir son dúas caras dunha mesma moeda. Sen unha non existe a outra. Por iso, os meus poemas están cheos de citas. Inclúo a emoción nos meus versos para crear un poema máis amplo do que os meus versos expresan. Ollo sempre a este asunto, a necesidade da lectura. Non se pode escribir ben nin poesía nin nada se non se lee. Se queremos escribir poesía, tenemos que ler poesía. Se queremos escribir narrativa, tenemos que ler narrativa e poesía. Porque todos os narradores que aman a poesía, nótaselles no ritmo e na maneira de enfocar os seus traballos, os seus escritos. Se queremos escribir, ser xornalistas, escribir artigos, hai que ler xornais. E tamén poesía. Se queremos escribir teatro, tamén debemos ler teatro. Aparte de velo, ler teatro, que é moi interesante, pero tamén ler poesía. A lectura transpórtame á escrita poética. Unha vez que lees, unha vez que tes xa un acopio de estilos, de vocabulario, de imaxes, cando lees e gozas con iso é o momento en que xa podes empezar a dar os primeiros pasos antes de escribir. A lectura leva a poesía, leva a escrita. Iso notei no eu, e notaron todos. É dicir, a lectura. Eu creo que hai algúns escritores, escritoras, que non leen demasiado. E notase, está ben. Así que é importante que non perdades nunca esa necesidade de lectura. Os meus sentidos están sempre abertos ás diferentes voces dos demais poetas. Se colledes calquera libro meu, sobre todo os dedicados ao público infantil xuvenil, pero tamén a outros, comezan, ou moi a miúdo, veredes versos de poetas, homes e mulleres que me interesaron, que de alguma maneira deixaron pegada en min, que me abriron novos camiños, porque, aínda que ninguén inventa nada, porque está xa todo inventado, é importante saber os distintos camiños que elixiron os poetas e as poetas para facer a súa obra. Por iso, dá sempre unha maior riqueza. E cantos máis libros leades de poesía e de diferentes autores e autoras, veredes a riqueza que hai. E aí podedes acadar o voso camiño. Nun principio todos nos vemos influídos por moitas cousas. Eu, por exemplo, na literatura infantil e juvenil, vime sempre moi influído pola literatura popular. Esa literatura tan rica, variada, xoguetona, de tradición oral. Por Lorca, por Rafael Alberti, por Celso Emilio. Que pasa? Que te ves influído por iso e pouco a pouco vas atopando a túa voz. Porque é moi importante cando se escribe ter unha voz propia, unha voz poética. E iso parte, todo iso parte justamente do conxunto de lecturas que te levan a ti a atinguir a túa voz. Pois se vas a escribir como Lorca, pois non pague a pena escribir, xa escribiu Lorca. Pero se vas a escribir como persoa que ti es, recibirás esas influencias, pero tamén recibirás outras de Szymborska, recibirás outras de Hugo Mújica e de moita outra xente que moitos descoñecen. E aí, con todo iso, vas atinguindo tú pouco a pouco a túa voz. E como sei por Noa, que aquí hai xente que escribe e que trae os seus poemas, lee os seus poemas con agarimo e moi ben, isto é moi importante que o teñades en conta. Non deixedes de ler nunca, porque cada libro que abrades seguramente vai ter un sinal que vos diga, isto a mí me gusta, e entón vos sin darvos conta, se vos decatar,
iredes creando unha forza interior que os vai levar despois a plasmar nun papel, que non vai ser igual que Lorca, nin igual que Szymborska, nin igual que Louis Bluch, pero elas influíron, e aí está, conseguir con esas influencias o vosso propio camiño, non? E ese camiño é unha voz propia. Todo poeta que diga isto soa a perde interese. Hai que fuxir de soar a, pero para eso hai que ter unha capacidade de lectura grande. E tedes moita sorte, porque isto é unha sorte, é dicir, eu ata os 20 anos máis ou menos non empecé a ler poesía. E para eso a través dun cantante, bueno, dun trovador, imos dicir. Así que esta sorte de ter unha persoa que se preocupa, non tive nunca nada. E agora mesmo hai cousas que eu escoito que me dan arrepíos. Un encontro que van facer nun centro cun poeta para nenos de primaria. Ai, que ven mañá. Ai, non preparamos. Bueno, como un libro de poesía, enseguida arranxamos. Como se pode preparar un libro, un encontro cun autor ou cunha autora dun día para outro? Unha domadura de pelo. Ou o director dun centro que dixo, a ver se deixamos tanta poesía e a facemos máis sintaxe. Bueno, pois iso é cousas que vos atopades agora, no ano 2023, que non vai deixar. Por iso vos tedes que ser diferentes. E tendo unha persoa aquí que é diferente, tedes que aproveitar. Aproveitadevos dela. Homes ou mulleres, digo, que me influíron ao longo dos séculos, fixeron da lírica unha auténtica necesidade expresiva. A literatura popular, como vos dixen, Lorca, Machado, Juan Ramón Jiménez, Rosalía ou Manuel María, foron imprescindibles para que eu escribise a poesía que dedico aos nenos e aos adultos. Todos eles, máis a xeración do 27 en xeral, os poetas do Resurdimento, Manuel Antonio, os poetas da tradición francesa e anglosaxona, a poesía oriental cos seus haikus, os poetas latinoamericanos, os poetas españoles da segunda mitade do século XX, como Antonio Gamoneda ou Ángel González, por exemplo, os poetas centroeuropeos, o descubrimento da poesía árabe, os novos poetas galegos, a poesía da Beat Generation, os poemas de cancións de xente como Tom Waits, Leonard Cohen e, sobre todo, Bob Dylan. En fin, todos estes e moitos máis forman o contexto que me permite gozar coa lectura dos seus versos e, a partir de aí, mesturados co cotidián, con aquilo que respiras, nacen os meus poemas para chegaren aos lectores e facelos cómplices. Outra cousa importante da poesía, facer cómplice ao lector, que o lector se recoñeza de algún modo no que está a ler. Esa é a poesía que interesa, a poesía que comunica, non a poesía demasiado culturalista que fai cousas moi maravillosas, pero despois, a fin de contas, rematas o libro e dices, que me dixo? Moi bonito isto, sí, pero sacudiume. Iso é o problema, que ás veces a poesía non comunica, non? Antes, por suposto, teñen que repousar dentro de min, tras remover as sensacións máis fondas. Antes de escribir, teñen que repousar eso que ti escribes. Este poema, non. Nada máis lonxe da realidade. Mirade un exemplo dun poema meu, de Na fogueira dos versos, un poema que me gusta a min personalmente moitísimo. Fixade a chea de correccións que hai aquí ata dar con aquelas palabras que che apetecía poñer, que necesitabas poñer. E fixadevos ben, se agora collo outra vez o poema, seguro que cambiaría tamén outras palabras. Dicir, a poesía, a creación en xeral, é unha arte en constante corrección.
Pasa que hai que parar, claro, porque senón non farías nunca un poema. Nese intre, sinto que o feito poético dentro de min xa é unha realidade necesaria que non me abandona nunca. Para min, poesía é refuxio, poesía é rebeldía, poesía é tomar decisións e cambiar rumbos. Por eso eu sempre digo que eu vivo en poesía. Eu vexo as cousas que me rodean a través do feito poético. Poesía é descubrir horizontes que me permitan seguir coa cabeza ergueita, sentindo que hai camiños e amplos desexos ao lonxe que se poden acadar, pero tamén recunchos próximos que debemos ocupar. Poesía son experiencias continuas que te axudan a respirar e a sentir que vives. Poesía é estremecemento, ese que se produce cando a emoción dun verso chega a rozar. E volvemos agora a outro dos meus mantras. A poesía sin emoción, para min, non é poesía, é outra cousa. Poesía é facerse preguntas, facérllelas aos demais, sabendo case con certeza que ninguén, nin ti mesmo, vai saber responder. Pero sempre che quedará a obriga de seguir formulandas para dar sentido a túa existencia. É dicir, a poesía non vai dar respostas. A poesía plantea, como a boa literatura en xeral, plantea preguntas. Esas preguntas que non che dá a poesía, pero que che fai, che axuda a pensar despois para intentar acadar esa resposta. E como percibiu Borges, é a revelación de que, a parte da comunicación, a poesía tamén pode ser paixón e prazer, algo que, ademais da súa intelixencia, tamén afectaba a todo o seu ser. Poesía, dixen, é facer preguntas e facerlle aos demais. Iso é moi importante. Eu estou co poeta argentino cando di, o gran poeta e narrador argentino Jorge Luis Borges, el di, con unha modestia rara nel, porque moi modesto non era, pero di que se considera esencialmente un lector. Un lector que se atreveu a escribir. É iso que tedes que ser vos. Eu quero ser poeta. Bueno, non está na man de Noa, ni dos mestres en primaria, primeiro ciclo de secundaria ou en secundaria. Non é a súa misión facer poetas. A misión de Noa e de xente pois tan atraente como ela para contaxiar é en crear un ambiente no que a xente, os alumnos e as alumnas, gocen da poesía, do feito poético, que gocen dela. Cada un vai recibir iso que se está a traballar dunha maneira individual e persoal. A algúns empurrarálle a escribir naquel momento un poema ou dous e será feliz. Que si será poeta co tempo, eso só o tempo. O poeta non é facer unha carreira. Ser poeta é outra cousa. E creo que cando hai boa base, e isto é moi importante, cando hai boa base, a parte de que a vosa personalidade estará sempre moito máis formada, tedes unha base para poder escribir cando vos apeteza. Cando vos apeteza. E logo está aí o interese que cada quen mostre para escribir. Se é alguén que ten moitas ganas de escribir, lectura e escribir todos os días, o moi a miúdo é fundamental. Se non, pois cando te apeteza. O importante é saber que a poesía está aí para cariñarte. Afirma Borges tamén, nunha interesante conferencia chamada Credo de Poeta, que o que leu é máis importante que o que escribiu. E remate dicindo que un lé o que quere, pero non escribe o que quere, senón o que pode. E aí está a situación. Ti podes ler o que che dé a gana. Escribir, ás veces, non é o que ti
Dicir, non escribes o que ti queres, pero noutras podes chegar a iso se realmente hai un traballo a fondo, lector e de consciencia da importancia que ten ser un bo lector. Eu sempre necesitei escribir para saber de verdade quen era realmente. Grazas á escrita conseguín avanzar neste terreo. Pensade que eu veño, xa son maior, xa vos decatades que son maior. Eu veño dunha familia moi conservadora, dunha sociedade dos anos 60 dominada por unha dictadura que, digamos que destrozaba todo intento de mellora, coa Igrexa sempre como elemento importante de obediencia e para que tiveses un tope, e dunha escola que era unha escola sen libros, sí, con libros de texto, pero sen libros. Entón, eu baixo aquel ambiente pasei moi mal. Nun principio era un neno, tiña 7 anos, 8 anos, 9 anos, 10 anos, e era un neno. Pero cando me fun facendo un pouco maior empecé a ver que había cousas que non me casaban. Que non casaban unhas cousas coas outras, que había, se decían cousas, había xente que estaba intentando tal e era detido ou era silenciado. Empecé a darme conta que había xente que tivo que marchar a Francia despois da guerra. É dicir, cousas que te agochaban cando te explicaban historia. Ese era eu, un rapaz confundido. Pois eu sempre necesitei escribir para saber quen era de verdade. Fixadevos, eu chegou un momento que empecei xa, debía ter os 16 anos, 17, empecei a dicir, isto é insoportable, e empecé a facer poemas, porque eu sempre necesitara escribir. E aqueles poemas que eu fixen e que gardo eran berros de rebeldía, pero non eran poemas, non era literatura. E sabedes por qué? Porque a min daquela me faltaba a lectura, as distintas lecturas. Cando empecé a ler, decateime de que había outro mundo e que tiña outras vías, sempre dende a poesía, para chegar aos demais. Pois, como digo, sigo necesitando escribir, pero moito máis ler. Eu sou unha persoa que lee moito, lee por cousas que ten que facer de traballo, pero hai sempre hora e media ao día. Eu apago a luz ás 3:30 da mañá. Como estou xubilado, non teño... Se me din para ir a un colexio, menos das 12 non vou. Porque teño a miña maneira de... Eu leo fundamentalmente dende a 1:30 ás 3, así, para gozar, para disfrutar, para sentirme acompañado, para sentirme acariñado. Non podo prescindir da lectura, como tampouco podo prescindir da música. Eu sigo, como digo, necesitando escribir, pero moito máis ler, perderme polas sendas da poesía e seguir mergullándome nos comportamentos humanos. No meu, o primeiro. Porque cando tiramos contra a sociedade, que eu son dos que tiran contra a sociedade que non me gusta, eu formo parte desa sociedade. E teño que preguntarme, eu estou facendo cousas para cambiarla? Ás veces sí, outras veces deixome levar. Por conseguinte, a sociedade si para a sociedade, ti tamén formas parte dela. Ben, de todo isto foron nacendo os poemas que conforman a miña obra. E dentro dela, o amor, unha e outra vez presente na vida dos seres humanos, como tema universal que dende os máis antigos poemas romanos e gregos hasta hoxe en día o amor é algo que se repite constantemente. E, por suposto, o amor é unha das razóns que me manteñen en pé. Aquí o amor coa súa sombra favorable na voz do poeta. Para ser máis exactos, na voz dos poetas que
que nunca deixaron de falar del nos versos de todas as cores e dende ópticas diferentes. Ou non tan diferentes. Non o sei, pero diso estou seguro. Seguirá sendo un tema recorrente ao longo dos séculos, porque é tan necesario como o aire que respiramos. Entón, chegado a este punto, e para rematar o meu rollo, que espero que non vos resultase demasiado pesado, vou vos poñer uns exemplos, xa que falamos do amor. Aquí haberá moita xente que está enamorada, outra que cree que está enamorada, pero non está, e algúns que non están enamorados, que van pola vida de outra maneira. Pasa que... Entón, sobre o tema do amor, vou vos ler uns poemas meus de distintos libros e cara a distintas idades. O amor pódese tratar de diversas maneiras. E digo, se eu son un escritor que escribe poesía infantil juvenil, o amor na poesía infantil para os pequenos, pois sí. Das 4 estacións, escrita en 1992, eu fixen este poema. Medrou unha planta, medrou un amor, medraron 3 flores no teu corazón. Medrou unha folla, medrou a calor, medraron 3 froitos no teu corazón. Unha maneira de que os nenos pequenos pois sintan que o amor está aí. O amor con mayúsculas. Ou, por exemplo, estoutro de 1988. Fixade que maior son. Ven aquí, meu mariñeiro, que che teño que lavar. Eu en sei que non é certo que ves lavado do mar. Bueno, pois isto é un exemplo de como xa dende pequenos o sentido do amor, o tema do amor, pode ser tratado perfectamente, porque eu digo que non hai tabús, non hai tabús. Eu eso sí que o teño moi claro. Hai que falar de todo, dende a morte, o amor, a violencia, todo cabe na poesía sempre que se trate como algo literario, non como un panfleto. Aí está a diferenza. Ahora o amor para adolescentes, pero claro, el que me pisastes o poema que vos ia a ler. Ah, que puntería. Sí, puntería total. É un poema que a mí me gusta moito polo que significa, non? Amósame o camiño que xa non teño tempo. Abocha o sol a face, detrás só teño invernos. Amósame o camiño que quero chegar cedo ás rochas do teu corpo, fuxindo de decembro. Camiño dos teus ollos, camiño do teu peito, camiño do teu ventre, perdínme no misterio. Amósame o camiño que está a collerme o medo. Vai frío nas congostras, vai frío nos carreiros. Amósame o camiño que leva ata os teus beizos. Non quero ficar só no medio deste inferno. Bueno, cando vin aí, dixen, vaya, mira que hai, e fun escoller o mesmo caeles. Pero non importa. Non importa porque realmente un poema, cantas máis veces se lea, se diga, todas as miñas clases comezaron sempre cun poema. Eu, aparte de prescribir os libros de narrativa, prescribía sempre un libro de poemas. E entón, cada día, os meus alumnos de segundo da ESO, de primeiro da ESO, de sexto de primaria, comezaban lendo un poema. Cada día un ou unha. Lían o poema e depois os demais, como tiñen o poemario diante, lían todos xuntos o mesmo poema. Aquilo era unha orquestra perfectamente coordinada. E era fermosísimo. Ás veces que eu era xefe de estudos, entraba en clase e dicía, bueno, a ver, sacade os cadernos. Me dicían, Antonio, o de segundo da ESO, Antonio, nos falta poema. É dicir, eles mesmos pedían, reclamaban ese poema que todos os días líamos. E iso é moi bonito. Iso é moi bonito, porque, como dixen antes, non se busca facer poetas. O que se busca é facer persoas que amen a poesía, que deixen de tomala como algo de tolos ou tolas, de ridículos e ridículas, de cursis. Poesía non nada de cursi. Iso é unha imbecilidade supina, é non coñecer, é descoñecer
toda a amplitude que a poesía ten. Por iso, que claro, que hai poemas ridículos e cursis, pero bueno, pero como tamén hai narrativa que dá asco, e tamén hai reaccións ridículas que non teñen nada que ver coa poesía. Todo, claro, todo é susceptible de que sexa, pero hai un amplo abano de poesía, tanto en Galicia como fora dela, unha poesía potente e que paga a pena coñecer. Un terceiro apartado é o típico poema de amor sen destinatario, é dicir, para adultos, sen un destinatario fixo. Poemas no que se pode tratar o desamor ou a decepción, ou tamén o amor profundo. Entón vamos ler dous de meu libro Presenças marcadas, que di: foi condenada antes de que mutilase o rostro frío do amante, que atravesara o espello onde coñecera o amor por primeira vez. Eso é un poema de amor. O este, distancia, paréntese incrustada no tecido da irrealidade que vai de ti as miñas lembranzas e viceversa. Como vedes, maneiras diferentes de facer poesía e de tratar. Logo está o aspecto erótico que nos vamos ler. Non vamos ler o poema erótico porque me botan do instituto. E finalmente, por entender, dentro do tema do amor está o tema da ausencia. O tema da ausencia de esa persoa que está contigo, que ti amas, e polo que sexa un día desaparece. Desaparece por mil razóns. E entón podes escribir un poema tan curto como este, pero eu creo que cheo de tanta intensidade como es. E di: cando sentín o abismo na caída desde ti, decateime do fastío que provoca a túa ausencia. Como vedes, son maneiras totalmente de escribir, pero os poetas tedes a voz, porque como dicía antes, no, creo que lle quedou moi claro dende a primeira vez que me escoitou, eso de que todos somos poetas é unha cousa que o digo moito, porque moita xente non é consciente de que ten un lado poético dentro, O que pasa que como non se cuida, non se rega, non se coida, non é consciente. Pero eu creo que cando somos adolescentes, cando nos gusta alguén, sempre nos gusta facer un poema ou escribir algo que teña que ver con ese amor correspondido ou non. Empeza polo amor e remata facendo poesía ampla. Entón, eu vou rematar con este poema que fala un pouco da memoria que o pobo, o conxunto de persoas, temos que ter, porque hai poetas que manteñen esa memoria. Rosalía, Celso Emilio Ferreiro, Rafael Alberti, Federico García Lorca nos falan da memoria, do que puido ser e non foi, do que debería ser e tampouco chegou nunca. E por iso son como tatuaxes, agora que está tan de moda as tatuaxes. Por iso vos vou ler este poema e con el remato a miña intervención. Ten memoria o pobo, porque hai poetas que tatúan con versos as realidades que nunca foron. E porque as tatuaxes, rimadas ou non, van deixando nos vidros das ventás os sentimentos colectivos de seres que viven e loitan a través delas. Tatuaxes, lembranzas de pasos dados na voz dos poetas. Moitas gracias. En primeiro lugar, quero de novo dar as gracias
a Noa polo seu traballo. Bueno, grazas a ti e a vos, por suposto. No, pero o teu traballo que faz ese en silencio, semana tras semana, sin que se decate máis que os que están, eso é un traballo fermosísimo. Segundo, darvos as grazas a vos por ter asistido a este meu rollo de unha maneira tan respetuosa, tan atenta e tan próxima. Fíxome sentir moi ben. E agora, se alguén quere facer unha pregunta, que a faga. Son as dúas pasadas, ti verás, dirixe a situación, pero eu, se tedes algunha curiosidade ou algo que vos apeteza preguntar, non teñades o máis mínimo problema en facelo. Se alguén quere, con toda a confianza, actuándome nada de usted, cuando... No. E pode facer en galego castelano, exactamente igual. Agora, hoxe, estamos falando de poesía, non estamos falando de outra cousa. Así que, se vos... Usted como... Mira, eu estou un pouco... Chámalle, non lle chamas Antonio, ¿no? Antonio, como? Nada, que te chamou de vostede, pero... No, eso estarías castigada e terías un punto menos. Confianza, Sofía. En confianza. tú como buen poeta que eres, ¿crees que es más importante leer poesía o escribirla? Eu non sei se son bo poeta ou non, eu son poeta. Ao longo do tempo decateime que era poeta, porque, como dixen antes, ser poeta ou escribir poesía non é unha carreira, non? Eu estou de acordo con... Eu quero deixar claro unha cuestión. Eu gozo moito máis lendo poesía que escribíndoa. Pero escribila despois, porque tamén produce un certo esforzo, escribila despois repórtame unha ledicia increíble. Poder ler ese poema en voz alta, por exemplo, o poema que vos lin antes das palabras. E logo hai este poema que vos ensinei todo eso. Este é un poema que quero lervos porque este é de Na Fogueira dos Versos, é do ano 1996. Este poema e outro das palabras lino seu en Medellín, en Colombia, diante de unha chea de xente, como se fose un auditorio tipo Castelos, imaginade tipo Castelos, cheo, lin en galego o poema das palabras e este que figura aquí, porque lendo a unha poeta magnífica que é Luz Pozo Garza, eu lin un verso que automáticamente me dixo: Antonio, aquí tens que escribir algo. E decía: hai unha voz sen verbas a que todos ouvimos no silencio. E fixademo que isto presentouse ao Premio de Literatura Infantil. Eu vou ler un poema que de infantil me diredes que ten, pero es que ás veces as liñas mestúranse e ás veces hai que escribir un pouco máis alto para tirar cara arriba, outras veces hai que escribir un pouco máis baixo para entender que un pouco máis baixo tamén hai literatura, etc. E este poema que saiu: voz sen verbas, silencio; mar sen auga, deserto; sol sen raios, misterio; luz sen brillo, coitelo; man sen man, un berro; dor sen laios, o tempo; eu sentí inferno. Este poema infantil va dentro dun libro infantil. Ás veces as etiquetas fan moito dano, sobre todo a vos, que mirades con ollos así de certo desprezo, digo en adolescentes, con certo desprezo os libros de poesía ou de literatura infantil e juvenil, e ás veces vos trabucades. Ben, pois, contestando o que ti me dicías, eu gozo máis lendo que escribindo, pero a lectura lévame a escrita. De aí que, digamos que ao final é un todo, é un conxunto que me fai moi feliz. Cando empecé a ler, era a satisfacción total a lectura. A medida que fun lendo e foron nacendo en min as ganas de escribir,
comecei a decatarme que xa non podía ler sen escribir. E, de feito, había versos que estaba lendo que me iban a provocar escribir un poema. É un pouco esa certa relación indefinible e indestructible que hai entre a lectura e a escrita. Alguna pregunta? A que hora saen? As 2:10. Por eso. Vaya, quedou Bueno, aquí truncado. Bueno, pois, pues nada, nada, moitas grazas a vos, porque, bueno, el di que sodes afortunados por terme a min de profes, eu son afortunada por tervos a vos. Vale, de verdade. Bueno, pois nada, vaya. De verdade, que estou encantada de que estedes aquí, tanto os que estivestes hoxe como os que estades todos os venres. Eu estou encantada con vos, de verdade, polo digo. Vale, moi contenta. Importante, mañá en Librouro, ás 8 da tarde, preséntase un novo poemario de Teijeiro, vale, o Poder da Facilidade, na librería Librouro. A quen lle apetece, quere ir, eu vou ir seguro. Veña, ata mañá.